dotarnos de persoal e medios para sacar isto adiante, senón así é imposible. Bueno, non me vou enrollar moito, vou ler un manifesto, vale? Unha nota de prensa que tamén vai ser entregada a todos os medios de comunicación. Por la dignidade da xustiza, fracaso na implantación da lei de eficiencia. Os profesionais de xustiza alzamos a voz para denunciar públicamente a situación crítica e nefasta que atravesa a administración de xustiza. Na nosa terra, tras o intento de implantación da mal chamada Lei de Eficiencia Organizativa, o que se vendeu desde o Ministerio como unha modernización organizativa resultou ser un ataque frontal por dereito dos traballadores e as traballadoras de todo o país. E o que é peor, un deterioro flagrante do servicio público que recibe a ciudadanía. A realidade nos xulgados de Galicia desminte a propaganda oficial. Non pode haber eficiencia se un aumento real de cadros de persoal. Estamos asistindo a unha sobrecarga de traballo insostenible para a maioría dos compañeros. Esta situación de caos non é accidental, é froito dunha estrategia de recorte encoberta por as administracións implicadas. Todo o colectivo de xusticia de Vigo e de todo Galicia e de toda España pedimos reiteradamente a constitución urxente dunha mesa sectorial, dunha mesa de negociación, a cualquier administración implicada que sexa, para afrontar esta situación caótica. Non se pode deseñar o futuro da xusticia a costas dos que a fan funcionar, que son os traballadores e a todos os profesionais que estamos neste edificio e no resto de España. A falta de diálogo real e a política de feitos consumados son unha falta de respeto á profesionalidade de todo o persoal de xusticia. E mentres en sobrecarga de traballo as vixas oficinas, o Ministerio de Xusticia e as comunidades con competencias transferidas mantén unha actitude negligente ou non cubrir ni siquiera as plazas vacantes existentes que hai nas oficinas. Hai postos valeiros de fai meses que non se ofertan a interinos, obrigando ao resto do equipo a asumir o traballo dos compañeiros que non están. O aforro a conta da saúde laboral é intolerable e as administracións aforran soldos permitindo que as oficinas xudiciais colapsen. E, por suposto, rexeitamos frontalmente este modelo de gobernanza que impón esta reforma. Estás imponiendo unha mobilidade funcional sin límites que obriga ao personal a saltar de procedimento en procedimento, de mesa en mesa, sen respetar a especialización e o contido propio de cada posto. Esta práctica non busca eficiencia, busca o esgotamento, impedindo que os traballadores e traballadoras poidan levar o seu traballo o día con rigor e profesionalidade. Exigencia, formación, non é improvisación, non se pode improvisar, non se pode dar un servicio de calidade se o persoal non coñece as novas ferramentas procesuais. A nova estrutura organizativa nacerá morta, se non se reforzan as plantillas e se non se garante a capacitación técnica do persoal. Dotación de medios técnicos, programas informáticos para realizar un traballo diario. Dotación de medios persoais, porque primeiro as persoas, despois a estrutura. Calquer cambio organizativo sin aumento real do persoal só é un maquillaxe que non reducirá o número de expedientes. Os traballadores non darán un paso atrás. Seguiremos na loita para impedir a eficiencia, para impedir que sea ineficiente e que si realmente sexa eficiente. Por a justicia de calidade, por os cadros, por os cidadáns e por os nosos clientes. Ahora teño unhas frases que digo o seguinte: modernización da xusticia a calquer precio, non. Olaños termina con 130 anos de historia dos xulgados e tribunais de España. Caos organizativo, de prejuicios impredicibles para os cidadáns, suspensión de señalamentos, pagos paralizados, etc. Retraso na tramitación dos libros de expedientes ante a falta alarmante de medios materiais e persoais en todos os xulgados do país. Salud psicosocial de todos os traballadores frente ao colapso que generan os malos servicios, os macros servicios. Reposición inmediata da plaza número 8 de Vigo e as gardas de 24 horas para Vigo. Xa non tenía que ser nunca quitado desta actividade. Esta lei persigue un aforro económico a carga da saúde e do traballo de todos os compañeiros. Traballadores tramitando expedientes para varios magistrados, sin unificación de criterios, o que provoca un retraso e unha parálisis funcional sin precedentes.
RPTs creadas con desproporción, falta de criterio profesional, falta de un estudio real e efectivo do que supoñía a lei de eficiencia e o prexuicio que iba a crear a todos os ciudadanos. Falta de sensibilidade e profesionalidade dos culpables desta lei de eficiencia. Insuficientes medios materiales e personales. O coste cero é un engaño mezquino ao cidadano e aos traballadores. Comarcalización cos sinóns de violencia, outro atentado directo contra as víctimas de violencia de xénero. Bueno, compañeros. Regulación do teletraballo. Regulación do teletraballo. Se algún compañeiro